Esta mañá presentábase a terceira edición das bandeiras de Bateis Concello da Pobra do Caramiñal, masculina e feminina. A cita será este vindeiro domingo na dársena portuaria da localidade a partir das 11 da mañá. A proba, que está organizada polo Club Remo Puebla, co patrocinio do Concello, en colaboración coa Federación Galega de Remo, reunirá a maioría de clubs da Territorial Norte. Un ano máis celebramos este domingo pola mañán a regata de Bateis da Pobra, a regata onde se pon en xogo as dúas bandeiras, unha femenina e unha masculina. Isto para nós é moi importante, xa que, bueno, temos opcións para gañar sobre todo a masculina, pero en general pois temos unha canteira de Bateis moi importante. E agradecer ao Concello que poña estas dúas bandeiras outro ano máis. A verdade é que os equipos pois animase a participar máis facilmente se pon en xogo algo como son as bandeiras, un premio moi bonito. O club anfitrión, que competirá cun número importante de embarcacións, ten moitas posibilidades de facerse co triunfo nalgunha das categorías a competición, entre elas a senior. Nós, particularmente, o Club de Remo Puebla participará cuns 14, 15, 16 equipos, pois a que ao estar aquí na casa pois temos maior facilidade para subir e baixar barcos, non temos que desplazarnos, entonces uns 15 equipos serán os que participen por parte do Club de Remo Puebla. En canto ao equipo femenino, o club está contento, cada vez contamos con máis remeiras, temos representación na bandeira de Bateis en casi todas as categorías, excepto en cadete femenino. O resto de categorías están representadas. As juvenis femeninas teñen opcións a medalla e tamén as absolutas. O alcalde Xosé Lois Piñeiro destacou a importancia deste tipo de probas, coas que colabora o Concello, resaltando ademais a capacidade organizativa do club. Temos moitas posibilidades de conseguir unha delas, máis a masculina seguramente que a femenina, resultados espectaculares que se están dando do Club de Remo nesta tempada de Bateis, chegando a ganar en 3 categorías masculinas, algo, non sei se pasará algunha vez, pero de logo é un resultado magnífico que abre un camiño de futuro ao noso club pois espectacular, non, para os próximos anos, consolidando esa treña femenina, mellorando os resultados, xa se empezan a notar esa chega da saiba nova que ven desde abaixo pegando con moitísima forza.